O Executivo Rianxeiro segue co seu plan de mellora de servizos, coa licitación de varias actuacións que teñen como a principal finalidade a ampliación da rede de abastecemento de auga municipal. Neste caso, os proxectos a desenvolver levaránse a cabo na parroquia de Taragoña, afectando os núcleos de Fachán, A Coviña e Chorente. Nas próximas xornadas iniciarase tamén unha obra, un importante proxecto na parroquia de Taragoña que contemple 3 actuacións para ampliar a rede de abastecemento en 3 zonas, na zona da Coviña, na zona de Chorente, entre Chorente e Outeiro, e tamén na zona de Fachán. As 3 actuacións, que contan cun orzamento de preto dos 90.000 euros, completaránse tamén con outros proxectos pendentes de licitación para a mellora da rede municipal de abastecemento de auga cara a outros puntos do concello. Temos encima da mesa máis actuacións neste sentido, que nos próximos meses así que tamén teñamos o visto e praxe da Diputación, porque fundamentalmente quen financia moito destes proxectos a través do plan de obras, pois unha vez que teñamos o visto a praxe da Diputación, así como outros permisos sectoriais correspondentes, pois irán saindo tamén outros proxectos no mesmo sentido, que teñen que ver pois na mesma parroquia de Taragoña, pois a ampliación da rede de abastecemento dende Corques cara ao final da parroquia en dirección ao Araño, tamén a dotación de redes de abastecemento e saneamento en Villanustre, en Asados, en Vilas, tamén neste momento fíxose metade do núcleo, queda a outra metade por abordar, e iso tamén xa foi un proxecto que se trouxe a pleno e que se levará a cabo no ámbito do POS. Tamén na parroquia de Leiro, nos núcleos de Ora e Meiquís, tamén se fará esa ampliación de rede no marco dun proxecto semellante que xa veo a pleno, que tamén xa ten o seu financiamento, cuestión de meses que vai avanzando e que se poida ir executando.